Programa de inclusión social. Mira, Francisco Jesús, outro día te preguntaba, e non me respondeches, si este goberno se iba a comprometer a enseñar os datos en campaña electoral ou en precampaña electoral comparativos entre a situación de emerxencia social cando chegades ao goberno no ano 2023 coa situación que deixades no ano 2027 en materia de vivenda e en materia de exclusión social. Non me respondeches. Ten hoxe outra oportunidade, porque senón o que está dicindo é propaganda. Esa é a diferencia. Porque que sucede co centro de reparto de alimentos? Se leu vostede como se está incumplindo de forma sistemática os cheques nominais para que a xente poida comprar produto fresco? Pregúntelle a concelleira de Servicios Sociais. Cantos cheques nominais deu desde que comezou a legislatura? Ou pregúntelle tamén a anterior concelleira do bipartito que facían o mesmo. Pregúntalle, que iso está regulado nunha ordenanza, e se incumpre sistemáticamente. Esa diferencia. Que vos sodes capaces de facer propaganda con todo. E comprométase vostede a decir en casa soberana na representación da cidadanía a decir se se compromete ou non se compromete vostede a dar datos en abril, en marzo de 2027 que comparen a situación da vivenda, a situación de exclusión social de 2023 a 2027. E en marzo, en abril, o comparamos, o analizamos e enseñamos á cidadanía quen dice a verdad e quen dice a mentira.